Ana, hoxe vou a falar un pouco máis que ti, porque sei que estás de facer campaña, de viaxar por todo Galicia, desde o primeiro rincón hasta o último, interior, costas, ciudades, pueblos, villas, e sei que me estás casi sin voz. É A que levo min moitas voces, xa levas sabes que teño que ir moitas. escutando moita xente e son moitas voces de moitas causas. Pois hoxe Mais vas as a causas da humanidade. pois agora vas a sumar tamén a miña voz. Eu tamén de estar no hospital e dun pequeno resfriado que tuve tamén me falta un pouco, pero como teño máis que ti, vouche botar a man para contar un montón de cousas que temos que contar sobre o mar. E sobre todo porque ti e máis eu temos unha cousa en común, que nos importa tanto, tanto, tanto a pesca e o mar e Galicia, que queremos protegelo, coidalo, por riba de todo. E queremos que haba peixe en Galicia, habendo peixe para os barcos gallejos, vai haber máis barcos, vai haber relevo no sector do mar, pero para eso é necesario pescar sin arrasar co mar, é necesario pescar coidando dos mariñeiros, é necesario pescar sin contaminar o mar con altris, con eólica mariña, con cuotas insignificantes, con aumento na cantidad de vertidos, con falta de depuración nas aguas residuales da industria, dos pueblos. Hai que luchar para que non se maltrate o noso mar, a nosa terra, con vertidos como foi no seu día do Prestige, ahora, cando foi dos Peles, sin ser da mesma dimensión, nin para nada ser comparable á toxicidade. O que non queremos é que a xente trate o noso mar como se fora un vertedeiro. Para o noso mar é unha bandexa de plata. Eu creo que iso é algo que temos que defender, e que ademais o Bloque se destaca por defender todas as causas xustas relacionadas co mar, en cada ayuntamiento, no Parlamento gallego, no Congreso e tamén en Europa. Estuvestelo facendo ti, porque estuvestes en todas, porque eu conóxoche, desde que foi a acampada do Cerco para proteger, para pedir cuotas xustas Canto para os barcos do tempo. Cerco, onde vai o día. Estuvestes para reclamar que a mina de San Fins non botara metales contaminados á ría. Estuvestes camina do Touro, estuvestes explicando en Europa que era o xeito, que é a pesca artesanal, Xeito, que sí, señor. tantos anos de grandes partidos aí e aínda non lle superan explicar o que é a pesca en Europa. Estuvestes posicionándote claramente en contra da eólica mariña que quer botar aos barcos do mar, estuvestes explicando no que ten que ver co veto ás artes de fondo, cal é a diferencia, os distintos tipos de artes que hai, o que é un palangre, que un palangre non ten impacto casi nas aguas, e que o mar hai que protegelo, pero tamén hai que proteger os mariñeiros. En unha e mil, e que estuvestes en todas, ti sempre estuvestes aí con Galicia e co mar por bandeira. Por iso que eu me sinto super orgulloso de que me chamaras para ir na candidatura, porque eu creo que, sea pescando como a min, sea nas redes sociales, sea no Parlamento Europeo, hai que defender o mar, hai que defender Galicia, hai que defender que non se arrase con oso. Decir que Altri non pode, nun contexto de cambio climático e de que as rías xa están sensibles cun ano que foi catastrófico para o marisqueo nas nosas rías, que o sector do mexillón está sufrindo, que lle morren as cordas, que non hai o mismo nivel productivo, que hasta se nota no percebe, sea cambio climático, sean as chuvias, sean anos de falta de actuacións contundentes polo saneamento da ría, polo que sea. Nun contexto como ese, non podes remar a favor, como está facendo o goberno galego, dunha macrocelulosa e, ademais, non escoitando e sentándose co sector pesqueiro ou solamente cunha parte del dividindo a Galicia e dividindo o sector da pesca. Anda o PP a decir que o BNG non lle quere a Galiza. Xa quixera eu velos nos portos como nos andamos, xa quixera eu velos nas loitas como nos estivemos, xa quixera eles facer o que nos facemos. Verdade, Rogelio? Moita verdad, porque ao final quen estuvo, todos os que sodes mariñeiros, si sodes sinceros, como creo que sodes, deberíasvos de preguntar quen estuvo nas manifestacións en contra da eólica mariña. Quen estuvo nas manifestacións pedindo máis cuotas, unhas cuotas xustas para o Cerco, na acampada do Cerco? Quen estuvo nas manifestacións en contra da industria contaminante, non da industria contaminante de Altri, nun momento crítico da pesca gallega e do marisqueo gallego nas rías? Quen estuvo pedindo que se eliminen os puntos de vertido nas rías? Quen estuvo pedindo que a minería non pode verter metales pesados ás rías como na mina de San Fins ou como na mina do Touro? Quen estuvo pedindo que houbera un regulamento nos embalses para que non se prime a produción eléctrica por enriba das mariscadoras e da produción marisqueira? Quen está pedindo
cuotas xustas para Galicia, pero que está pedindo tamén que para que haba peixe no mar non se pode arrasar con todo. Nos imos a defender en Europa, nos parlamentos, nos congresos, nos ayuntamientos, nas redes sociales, na calle, que as nosas prácticas imos a defender que haba peixe no mar para todos os mariñeiros e mariscadoras gallejos nas nosas aguas e fora delas. Que se goberne cos mesmos requisitos a un mariñeiro gallego que a un mariñeiro chino ou de outra potencia do mundo e que depois non se este importando os seus produtos en competencia desleal ca complicidade de Europa e deses diputados europeos que tanto din que lle importa a pesca pero que lles importa máis os cartos que ganan eles, non os que ganan os mariñeiros. Imos a defender que se pesque pero sin arrasar co mar, porque para que haba peixe temos que coidar dos que hai e cuestións como a sostenibilidade dos océanos. Hoxe en día, en un contexto de cambio climático, sí, é necesario telos en conta, pero tamén esas medidas para proteger os océanos hai nas que elaborar tendo en conta a xente do mar e non deixalo tirados, como se deixou tirados, fai nada, aquí as mariscadoras de Galicia, despois de perder un ano inteiro de donde quitaban os seus ingresos, querer pagarlle con 500 euros. E fallou a Xunta e fallou o Goberno Central. Ao PP Non lle importa, non lle non. importades, E está despois claro. veñen dando lesións.